Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es miércoles 17 de junio y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. Un hombre ha sido detenido por presuntamente agredir a su exmujer en lo que podría ser un caso de violencia machista en Ourense. Por otra parte, el exasesor del PSOE en la Diputación, David Alvarado, habló en el En Portada de hoy sobre el motivo de su cese. Y además, los alcaldes de Ourense achacan a la falta de recursos la maleza sin desbrozar. Comenzamos. Un hombre habría agredido presuntamente a su expareja en presencia de sus dos hijas en un piso de la calle Monteseixo, en el barrio de San Francisco, en lo que parece un caso de violencia de género. Una mujer ha sido trasladada al hospital al resultar herida con arma blanca presuntamente por su expareja este miércoles en Ourense, en lo que apunta a un nuevo caso de violencia de género. Según aseguraba una vecina de la zona, la mujer, nacida en 2003, fue agredida con un cuchillo en el domicilio por el hombre, que intentó sin éxito hacerlo con sus dos hijas, ambas menores de 3 años, que no han sufrido heridas. El hombre de origen latinoamericano, como la víctima, ha sido detenido. En declaraciones a los medios, el subdelegado del Gobierno en Ourense, Eladio Santos, ha confirmado que la víctima tiene cortes en los brazos, una muñeca fracturada y un golpe en la cabeza. Además, ha ratificado que contra el hombre no constaba ninguna denuncia previa por violencia de género y que la víctima no estaba dada de alta en el sistema Biogen. David Alvarado responde al PSOE tras su cese en la Diputación de Ourense y niega que Ourense Police Lab tenga fines electorales o políticos. David Alvarado, ya ex asesor del PSOE en la Diputación de Ourense y contertulio habitual de En Portada en Telemiño, ha aprovechado su participación de este miércoles en el programa para responder a su partido tras ser cesado de un puesto como personal eventual de la formación en la Diputación. Un proxecto colar, laboratorio de ideas, ca finalidade de trascender o ruido ambiente da cidade e de debatir esas cuestións que realmente importan, para aportar ideas, para aportar proxecto, para transmitir que, bueno, que hai unha alternativa un pouco máis alá pois, do que vemos día a día. O pasado luns, no Liceo, inauguramos o ciclo de debates, no marco deste laboratorio de ideas, cunha pregunta moi vaga, moi aberta, de si era posible recuperar Ourense pola esquerda. Estamos nun momento onde vemos que Pérez Jácome vai ser candidato de DO, onde Seara vai ser candidato de BNG, no PSOE parece que tamén está clara a alternativa, e no PP pois, teñen aí unha pequena diatriba, pois bueno, á luz de recentes sondaxes, vimos que había marxe, que había posibilidade, e preguntámonos se era posible unha alternativa de esquerda, se hai os bimbios, se teñen a arquitectura necesaria, se hai proxectos, se hai perfís. Bueno, era un debate que eu encadrei desde un punto de vista académico. Son doutor en Ciencias Políticas, fai 20-25 anos que penso política, que analizo política, que me adico a política, que escribo en medios de comunicación, análisis, reflexións, teño libros publicados en obras colectivas, dou clase na universidade, o meu hobby é a política. Frente a las especulaciones de la dirección socialista, que interpretó este movimiento como el intento de conformar una candidatura electoral al margen del partido, Alvarado ha sido tajante al defender el carácter estrictamente académico de la iniciativa. Había actores precisamente. Los alcaldes de Ourense achacan a la falta de recursos la maleza sin desbrozar. Denuncian que los problemas para encontrar personal para las brigadas se suman, según citan, a un convenio con SEAGA ineficaz. A falta de 4 días para que empiece el verano y con los primeros incendios de la temporada acechando a la provincia y poniendo en riesgo a los vecinos, el sistema de prevención de incendios y las tareas de gestión forestal se encuentran todavía a medias en la mayoría de los concellos y en muchos de ellos todavía arrancando. Los alcaldes de la provincia coinciden en que hay una falta de recursos y de personal general. En los concellos no consiguen retener ni brigadistas ni capataces ante las mejores condiciones de otros organismos. Las empresas de desbroces no dan abasto con la cantidad de demanda estacional y los regidores tampoco observan que el Servicio Agrario Galego, el SEAGA, tenga la suficiente capacidad como para hacer frente antes del inicio del periodo crítico a la inmensa cantidad de parcelas y masa forestal que les corresponde en cada municipio de Ourense. El convenio con SEAGA para la gestión de la biomasa en las franjas secundarias no funcionó como se esperaba.
Este plan establecía que todas las fincas ubicadas en el perímetro de hasta 50 metros que rodea los núcleos de población tendrían que estar limpias antes de que comenzase el mes de junio. La Xunta señaló a los concellos por este fallo del sistema, asegurando que solo el 50% de ellos pidieron los trabajos del SEAGA. Ante esta acusación, los alcaldes de concellos como Amezquita, Muiños o Ramirás, por ejemplo, se defienden afirmando que la contratación del servicio no funciona. Estudantes de Carmelitas Ourense estiveron hoxe en Seixalbo coñecendo os danos dos incendios do agosto pasado, pero tamén poñendo o seu grao de area para a recuperación deste ecosistema coa plantación de árbores. Fixemos un percorrido por un paisaxe de mosaico, unha fraga atlántica, un bosque de galería perfectamente conservado, onde xogamos neste caso cos 5 sentidos, non? O que os xaponeses xa fai moitos anos acuñaron como baño de bosques. Pasamos a zona máis triste e a que máis nos doi aos forestais, que é unha zona, neste caso, calcinada, queimada. Un incendio que houve a mediados de agosto no monte de Carqueixal, Gouzón e Chao da Moa, é un dos montes, neste caso, da parroquia de Seixalbo, ás portas de Ourense, e onde en pouquiñas horas arderon 110 hectáreas. Entonces, que os participantes, neste caso, nesta actividade, uns chavales e chavalas do Colexio de Carmelitas de Ourense, perciban as dúas sensacións. Esta actividade complementase con outras de restauración do ecosistema. Tras facer un estudio previo, plantanse distintas especies arbóreas que permitan recuperar a zona. Todo isto enmarcado nunha importante xornada de concienciación para os rapaces. Tamén xogamos un pouquiño, que é moi importante, o da comunicación, uso de cartografía, orientación e comunicación. En caso de que vexan un incendio nunha montaña, en caso de que lles pase algo, estas persoas que poidan pasear polo monte, facendo un percorrido, nos dá igual que sexan picos de Europa, en Pirineos ou Camiño de Santiago. Saber como teñen que comunicar ás autoridades, como teñen que chamar a unhas emerxencias para decir onde se atopan e as necesidades que teñan nese momento. Así nos lo contaba Catuxa, veciña da zona. Imos plantar agora un loureiro, creo que tamén íbamos plantar, pero noutra zona máis abaixo, outras plantas porque non son desta zona porque a terra non está todavía preparada despois do incendio, entón ímonos plantar un pouquinho máis abaixo. E tú tes relación con Seixalbo? Sí, eu son daqui. Paso. Non sei como foi o incendio, lembra? Pois chegou todo o que o ceo chegouse de ceniza, de todo, se veía como se fose un filtro, ademais cheiraba fatal, a xente viña e non se podía axudar porque ao final estaba do outro lado das liñas do tren, pero pois ao final terminou e agora estamos vendo os problemas de todo o incendio. Para a Asociación de Veciños de Seixalbo, esta actividade tamén foi moi significativa. A nos sempre nos encanta e que nos hayan elexido é de agradecer e agradecemoslo de verdade, no sentido de que, o verán pasado sufrimos aquí un incendio forestal con unhas dimensións bastante importantes, no sentido de que se nos foi moita vegetación e, que hayan elexido este entorno e este enclave, pois, para nos darlle visualidade a este pulmón que existía e agora deixou de existir e habrá que esperar os anos para ver. E axudándolle todos, creo que chegaremos a elo moito máis preto. Esta non foi a única das actividades realizadas esta última semana. Xa facía tempo que queríamos facer un programa de actividades de voluntariado cos rapaces maiores. Empezamos este ano con Cruz Vermella, que fixemos unha experiencia que saiu moi ben. Entón, primeiro de bacharelato, que xa rematou esta semana, comenzamos un proxecto que vamos a desenvolver nos próximos anos, que se chama Volve, que é voluntariado vedruna do colexio. É un pouco englavar diferentes accións con asociacións da cidade para que eles, cando teñan 18 anos, 19, saiban onde poden ir a facer voluntariado. Levamos toda a semana, a última semana do curso, co colexio facendo diferentes actividades de voluntariado. Por exemplo, o luns eu fixen apoio cos nenos de primaria, de primeiro de primaria, e estiven axudándoles a facer dictados, a colorear, as actividades do colexio. E logo tamén estivemos no comedor de Cáritas,
pois dándolle de comer ás persoas que, por o que sexa, pois non poden alimentarse por sí mismos, xa que non teñen os recursos necesarios. E tamén estivemos con os maiores e que máis fixemos tamén? Estivemos na tenda de Moda Re, que é moda reutilizada. Hai moitos contenedores por toda a cidade de Ourense, onde a xente pode deixar a súa roupa e logo a roupa que está en condicións para ser vendida, pois véndese na tenda de roupa. Gustoume moito porque fixemos algo diferente do que facemos normalmente no colexio e ademais aportamos, axudamos as persoas que o necesitan, tanto co comedor social, facendo as comidas, os bocadillos ou seleccionando a roupa para dar á tenda ou no comedor social ou coas persoas maiores facendo actividades, por exemplo, todos estuvimos xogando dominó con eles e a verdade que foi moi divertido, gustoume moito, pareceume moi interesante, a verdade. Esta semana ponse en marcha a campaña de vacinación fronte ao neumococo e o herpes zóster nas residencias de maiores. A medida pretende facilitar a vacinación das persoas residentes, un colectivo especialmente vulnerable debido á idade avanzada e á elevada prevalencia de enfermidades crónicas, así como a convivencia en institucións pechadas. As 7 áreas sanitarias xa teñen en marcha unha campaña específica para reforzar a vacinación fronte ao neumococo e o herpes zóster nas residencias de maiores. Para a realización da campaña estableceuse un cronograma de actuación por centros sociosanitarios. A iniciativa, impulsada pola Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade, en coordinación co Sergas e a Dirección Xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria da Consellería de Política Social e Igualdade, pretende facilitar a vacinación das persoas residentes, un colectivo especialmente vulnerable debido á idade avanzada e á elevada prevalencia de enfermidades crónicas, tamén a convivencia en institucións pechadas. O obxectivo é contribuir á prevención de enfermidades inmunoprevenibles, a redución das hospitalizacións e complicacións asociadas e a diminución da morbimortalidade neste grupo de poboación. A campaña desenvolverase conforme as recomendacións vixentes do Programa Galego de Vacinación, garantindo a equidade e a accesibilidade ás vacinas financiadas mediante a súa administración no propio centro residencial e reducindo as barreiras de acceso. Ofrecerase a vacina antineumocóquica conxugada 20-valente ás persoas non vacinadas previamente, co fin de reducir a incidencia de enfermidades leves do tracto respiratorio superior ata formas graves como neumonía, menixite ou sepse. Así mesmo, ofrecerase a vacina fronte ao herpes zóster ás persoas que cumpriron 65 ou 80 anos desde a introdución da vacina no calendario de inmunización para toda a vida en 2023, para reducir así a carga da enfermidade e as súas secuelas. Las personas con Alzheimer están entre los colectivos más vulnerables a las olas de calor. Pueden tener más dificultades para identificar la sensación de sed o recordar la necesidad de hidratarse con regularidad. La deshidratación y los golpes de calor pueden conllevar complicaciones graves de salud y agravar temporalmente la confusión, la agitación o la desorientación. Las altas temperaturas y las olas de calor severas representan un riesgo crítico para la salud de toda la población, pero tienen un impacto especialmente significativo y peligroso en las personas que padecen la enfermedad de Alzheimer y otras demencias. La deshidratación, los golpes de calor y las severas dificultades para adaptarse de manera autónoma a condiciones ambientales extremas convierten a este colectivo en uno de los más vulnerables durante los meses de verano. Las alteraciones cognitivas asociadas a las demencias pueden alterar la percepción corporal, hecho que a menudo dificulta que la persona identifique de forma consciente la sensación de sed, recuerde la necesidad de beber líquidos con regularidad o comunique adecuadamente cualquier situación de malestar físico a su cuidador o cuidadora. Como consecuencia directa, se eleva de forma alarmante el riesgo de deshidratación, una situación que puede provocar rápidamente cansancio agudo, debilidad muscular, mareos, cefaleas y, de forma muy destacada, un empeoramiento temporal pero pronunciado de la confusión, el delirio o la desorientación cognitiva habitual.
Además de las evidentes consecuencias físicas, el calor extremo altera el bienestar general de estas personas. Los cambios forzados en las rutinas diarias durante la época estival, así como la necesidad de tener que limitar estrictamente las actividades al aire libre durante determinadas horas del día, rompen los esquemas de estabilidad y pueden generar situaciones de gran desconcierto, irritabilidad o angustia ante la dificultad de adaptación a su entorno. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia presenta cartel e programación completa da súa 42ª edición que se celebrará do 17 ao 25 de xullo. A 42 Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia reunirá do 17 ao 25 de xullo un total de 25 espectáculos para todos os públicos e ofrecerá un programa accesible. Son un total de 25 espectáculos, ¿vale? Son 11 espectáculos gratuitos, alrededor de 15 espazos que ocupa a mostra este ano, entre o Castelo, a Casa da Cultura, a Igrexa da Madalena, puntos na vila, puntos nas aldeas, como decía Gena, non? Como é habitual. Contamos con, ademais, 2 estreas estatais, 9 estreas en Galicia. Tamén dicir que incluirá un programa de actividades paralelas que iremos desentrañando tamén nos próximos días, cursos obradoiros, para non alongarnos máis aquí, estarán todos disponibles na página web tamén a partir de agora. A partir de hoxe tamén saen a venda os abonos, aproximadamente en 2 semanas as entradas individuais. A MIT continúa a apostar pola creación contemporánea, a diversidade de linguaxes e formatos e a capacidade da escena para activar pensamento crítico, emoción compartida e novas formas de relación co presente. O feito de ter aproveitado outras entidades galegas para facer colaboracións que creo que sempre enriquecen. Falastes da Bienal de Pontevedra, correcto, o que dixestes da Residencias Paraíso, que a pusemos en marcha hai 10 anos, sí, en colaboración con RPM. Tamén, por suposto, o Centro Dramático Galego, quero saudar ao meu compañeiro Fran Núñez, que hoxe nos acompaña, e que tamén tirar partido dese traballo que se está facendo para coproducir, para internacionalizar o noso sector escénico, creo que é importante. A accesibilidade é unha das principais novidades desta edición, que inicia unha liña de traballo para incorporar progresivamente medidas como a audiodescripción e a interpretación en lingua de signos, co obxectivo de avanzar cara a un festival máis inclusivo e participativo. Dende o Concello de Ribadavia, en este ano, no que vai de ano 2026, pois estamos a levar a cabo unha importante aposta precisamente pola accesibilidade. Isto nos levou a que, por exemplo, na pasada edición da Feira do Viño do Ribeiro, como todos e todas sabedes, pois fixemos tamén esa primeira feira con acceso en linguaxe de signos a persoas xordas que puideran disfrutar igualmente do evento, da Feira do Viño do Ribeiro. E dentro desta aposta pola accesibilidade, pois damos este paso máis e agora na Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia pois apostamos tamén por intentar facela máis accesible, máis inclusiva e que a poidan disfrutar todo tipo de persoas. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.